Fálase, do que se fala en praza.gal. Hola, comezamos o 15º Fálase. Gravamos este novo episodio do podcast informativo de praza.gal un día despois do Día das Letras, e facémolo en galego, como aos 14 anteriores e como a todos os que veñan de agora en diante. Ímonos deter nun número, 597.993. Son as hectáreas da superficie agrícola utilizada en Galicia no ano 2020, que é o dato máis recente do censo agrario, que se actualizou hai pouco. No último censo do século pasado, en 1999, eran case 700.000. Perdéronse, en cifras redondas, 100.000 hectáreas de superficie agraria útil en Galicia en apenas 20 anos. Por trás desta estatística hai unha realidade que agora, ao fío da guerra da Ucraína e das dificultades para certos subministros, por exemplo, de cereais, volveu ao centro das reivindicacións dos sindicatos agrarios, tamén de organizacións ecoloxistas, que xa puñan no foco dende hai anos, pero recibindo a verdade moita menos atención. A importancia da superficie agraria utilizada é clave, por exemplo, para a soberanía alimentaria. Imos tentar saber un pouco máis, como sempre, con calma e con contexto. Eu son David Lombao e este é o Fálase de praza.gal. Do que se fala en praza.gal. Para debullarmos todos estes datos, saudamos a Marcos Pérez Pena, compañeiro de praza.gal, que se mergullou na última actualización do censo agrario para elaborar unha peza interactiva moi completa, con gráficos e mapas que podedes consultar en praza.gal. Marcos, moi boas. Hola, boas tardes, David. O primeiro que chama a atención é justamente ese descenso da superficie agraria utilizada. Uns números que teñen que ver, en boa medida, con que o campo pasa a utilizarse para outras cousas que non son producir alimentos, ou tergando, para entendernos. Sí, o censo agrario do INE, que coñecemos aí uns días, ten moitísimos datos. Nos centrámonos nun que chama poderosamente a atención, que é esa diminución da superficie agraria, que ademais en números redondos é moi cariña. En 20 anos descendeu en 100.000 hectáreas, ademais 50.000 por década, non? Nos últimos 10 anos o ritmo de diminución de mantivos en esas 50.000 hectáreas, 50.000 campos de fútbol, non? Como se adoita dicir. É unha cantidade importante. E o que fixemos esta semana, os lectores e lectoras poderán ler a reportaxe estes días, é falar con dous expertos, Isabel Vilalba do Sindicato Labrego e Óscar Antón Pérez, enxeñeiro técnico agrícola, para que nos explicasen un pouco máis estes datos dos que falábamos nesa primeira reportaxe máis de datos, non? Porque máis aló de que haxa máis ou menos superficie agraria, o que importa seguramente é como se utiliza, non? Para que se utiliza esa superficie agraria e os efectos que ten esa reducción. E a verdade é que nos contaron cousas moi interesantes porque afectan non só a estrutura do territorio, senón afectan tamén a como vive e como traballa o rural galego, non? Que é un deses grandes debates que sempre están sobre a mesa e que dan lugar a moitas informacións e moitos datos, non? Dunha realidade que vai cambiando, vai mudando de forma importante e ás veces é interesante, non? Meterlle o dente a por que cambia e que efectos ten. Escoitaremos neste episodio do Fálase esas voces expertas porque, en paralelo, eses datos efectivamente nos falan dunha mudanza na estrutura da terra. O minifundio segue moi presente, pero hai cambios relevantes. Para sabermos un pouco máis, buscamos máis datos con Ana Liste. Se miramos os datos do ano 2020, observamos que as explotacións agrarias galegas teñen unha superficie media de algo menos de 8 hectáreas. Porén, son as explotacións que contan cun tamaño inferior á hectárea as que seguen a ser as máis habituais. En concreto, son ata 23.000, polo tanto, case unha de cada 3. E as explotacións inferiores a 5 hectáreas son maioría, algo máis de 2/3 do total. En calquera caso, as pequenas explotacións agrarias inferiores á hectárea de superficie suman unha extensión total moi cativa, apenas o 1,6% do total. Pola contra, as explotacións con superficie agrícola superior ás 30 hectáreas gañan cada vez máis peso e representan xa o 43% da superficie agrícola utilizada total galega, contradicindo o tradicional esquema minifundista do territorio galego. Así, o 76% da superficie agrícola utilizada en Galicia corresponde a explotacións de 10 hectáreas ou máis. Daquela seguimos falando de minifundio, pero xa con matices, e facémolo nun panorama, Ana, no que hai tamén diferenzas territoriais moi importantes entre comarcas e mesmo entre concellos moi próximos entre sí. En praza.gal podedes explorar os mapas ata o nivel municipal e descubrir datos como estes.
Sí, na información de praza.gal vemos no mapa como os concellos do centro da provincia de Lugo, especialmente da Terra Chá, do norte da provincia de Pontevedra, sobre todo no Deza, e tamén de algunhas áreas da provincia da Coruña, en Arzúa e na Costa da Morte e Ourense, na Limia, son os que acollen as maiores superficies agrícolas en uso. Vilalba, con máis de 13.000 hectáreas, e Lalín, con máis de 12.000, encabezan esta lista na que Sarria, A Pastoriza, Lugo, A Fonsagrada, Friol, Abadín, Castro de Rei, Arzúa, Santa Comba, Mazaricos, Chantada, Rodeiro, Xinzo, Silleda ou Guitiriz presentan tamén datos moi elevados. Noutro mapa presentamos os datos da superficie media das explotacións activas en cada concello, un indicador que revela que Lugo e Ourense rexistran as explotacións cun tamaño meirande, un dato encabezado polos concellos de Monte de Ramo, A Mezquita ou A Veiga, pero que é moi elevado tamén na Capela. Pola contra, a maior parte da provincia de Pontevedra e a comarca do Ribeiro son as zonas coas explotacións agrícolas máis pequenas, con tamaños medios que non chegan a 1 hectárea en moitos casos. E a través de todos eses mapas e eses datos tamén podemos saber, por exemplo, onde é que hai máis vacas, máis bois ou máis porcos en Galicia. Efectivamente, nestes mapas amosamos tamén a distribución do gando ao longo de Galicia, coas zonas nas que vacas, porcos, ovellas e aves de curral son as máis habituais. Resulta que o gando bovino é moito máis numeroso no centro do país, nas provincias de Lugo e A Coruña, e tamén na comarca do Deza. A Pastoriza, Lalín e Mazaricos compiten por ser o concello con máis vacas e bois de Galicia. Os 3 concellos están por riba das 27.000 cabezas, aínda que é a capital do Deza a que por pouco encabeza a lista. Castro de Rei, Sarria, Vilalba, Lugo, Friol, Santa Comba, Paradela, Rodeiro, Frades ou Arzúa superan tamén as 15.000 cabezas. En canto ao gando porcino, Maceda, Silleda, Rodeiro e Lalín lideran a lista, seguidos de Dozón e Xinzo de Limia, cunha gran concentración nas comarcas do Deza e tamén na Limia. Por outra banda, hai que lembrar que o gando porcino é o que presenta máis problemas medioambientais no caso das macrogranxas e de concentracións excesivas de animais en determinadas zonas. Como dicíamos ao comezo do programa, ademais dos datos, en praza.gal buscamos voces expertas que nos axuden a entender mellor a situación, as causas do abandono da superficie agraria útil e tamén posibles solucións. Unha das persoas coas que falaches, Marcos, é Óscar Antón Pérez, como dicías, enxeñeiro técnico agrícola, que o primeiro que nos advirte é de profundas diferenzas territoriais nese fenómeno, as mesmas que reflicten os propios datos. Galicia hoxe en día está dividida de outra maneira de como estaba tradicionalmente. Hai unha parte do terreo que está técnicamente moi avanzada a nivel agrícola, que pois poden ser unhas áreas moi concretas, unha parte da Mariña de Lugo, o interior, a zona de Chantada, Taboada, esa zona así central de Lugo, Pastoriza, Meira, Castro de Rei, que ten grandes explotacións moi tecnificadas, como pode acontecer tamén no Deza, unha parte das terras de Tabeirós, e na zona de Santa Comba, Melide e Arzúa, donde existe unha elevada tecnificación e, polo tanto, unha gran demanda do uso da terra, no que incluso chega a haber hoxe en día problemas para topar superficie para seguir cultivando, non? E ao mesmo tempo hai outras partes de Galicia donde podemos incluir pois o interior, unha parte do interior de Lugo, o sur, oriente de Lugo, oriente e o sur, o centro de unha parte do centro de Ourense, unha parte do interior da provincia da Coruña e de Pontevedra, na que esa tecnificación non existe, non hai ese tipo de explotacións, e aí sí que existe unha gran cantidad de terreno abandonado. E apuntouche tamén as causas, algunhas globais e outras máis específicas de Galicia, máis propias. Sí, as causas, como el di, son diversas. Ao final é un dato xenérico, un dato xeral, con diferencias entre zonas e con razóns moi diferentes, non? Ele explica que en todo o mundo a superficie agrícola utilizada estáse reducindo. En Galicia, ademais, converxe con unha mudanza social e económica que se arrastra de décadas, non? Dese despoboamento, dese valeiramento, non? De moitas zonas rurais nas que hai menos xente para traballar e, polo tanto, menos superficie agrícola utilizada. Pero, en paralelo, tamén se producen mudanzas na forma de producir, non? Mentras, para explicarlo, algún dos efectos así máis
máis clariños. Mentras antes todo o penso, a maior parte do penso que consumían os animais en Galicia, pues, producíase moi preto da casa ou producíase en Galicia, hoxe case todo el ben importase, non? Importase ademais de lugares ben afastados. Outro tipo de producións que consumimos todos os días, non? Que marcamos na tenda do barrio ou que marcamos no supermercado, pois tamén veñen de zonas ben afastadas, non? Isto deriva nesa diminución da superficie utilizada. Non é unha resposta única. O proceso de abandono da superficie agraria utilizada é un proceso global que veu motivado pola traslación a novas técnicas e a implementación dos alimentos, por exemplo, compostos para a alimentación animal, pois isto deu lugar por un lado a reducir a dependencia da terra ou trasladala máis ben a outros lugares onde se cultivaba. Isto, por exemplo, é algo que nos Estados Unidos está bastante extendido. Hai estados que están especializados en producir cereais ou en producir forraxes, mentres que hai estados, como pode ser o estado de California, onde hai grandes explotacións leiteiras e non hai pasto para mantelas. Quero dicir, as vacas comen do que ven de outros estados, non? Ben, outro dos fenómenos que produce ou que leva aparellado o abandono ou que conducen ao abandono das superficies agrarias é o proceso de transformación poboacional que deu lugar ou que tivo lugar a partir dos anos 50 coa transformación do sistema agrario tradicional no sistema actual, no que vemos hoxe en día, no? Isto deu lugar a que grandes cantidades de superficie pois deixasen de ser utilizadas porque tamén había moita menos xente no medio rural. Falamos das causas, tamén das posibles solucións. Óscar Andón Pérez ten claro que pasan en boa medida pola política. Sí, é un problema complexo, evidentemente, que depende, a súa solución depende de medidas políticas que, ademais, ele explica que non son a curto ou a medio prazo, non? É dicir, algunhas cousas sí que se poden facer a curto e a medio prazo, pero cambiar, reverter estas dinámicas depende de políticas de longo percorrido. Políticas de longo percorrido que él admite que sí se están tomando en marcha, se están poniendo en marcha algunhas medidas. Temos aí un banco de terras, temos algunha lei de recuperación de terras agrarias, pero él bota en falta seguramente un marco máis xeral que acompañe todas estas medidas, evidentemente dotacións orzamentarias para poñer en marcha políticas, pero tamén plans máis xenéricos e máis específicos para pensar políticas de cambio en todo o agro galego que fagan efectivas esas leis, non? Esas iniciativas como o banco de terras, non? El di que hai moitos proxectos en marcha, hai ideas, pero que despois esas ideas, esos proxectos non teñen unha efectividade real, non? Cando se ponen en marcha. O que aconteceu coa superficie en Galicia foi que non se fixo ningún plan, nin para revertir o abandono das superficies, nin tampouco para transferir as superficies de maneira estruturada ás novas demandas que poderán vir no futuro. Non hai ese plan político, aínda que probablemente se o debatíramos con algunha persoa da Xunta de Galicia, diránche, non, puxéronse en marchas como iniciativas como o Banco de Terras, puxéronse en marcha iniciativas como as leis de ordenación do territorio, etcétera. Sí, é certo, pero non se acompañaron de medidas a maiores, como poderían ser plans piloto, como poderían ser a posta efectiva en marcha de outro tipo de sistemas de aproveitamento. Isto non se puxo en marcha, non se fixo, e como non se fixo, hoxe en día estamos esperando ainda hoxe a que haxa algún plan, a que alguén diga algo e que además poña as ferramentas, os plans teñen que ir acompañados de un esquema de como queremos facer as cousas e un proxecto temporal, un proceso temporal de cando se teñen que levar a cabo, cales son prioritarios e cales non. E faltanos todo isto. As controversias políticas que xerou o Banco de Terras no seu momento levaríanos case a outro episodio completo. Outra das voces expertas que buscamos para completar o panorama do abandono da terra en Galicia é a de Isabel Vilalba, secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego. Ela explicouche, Marcos, que un dos fenómenos os que hai que ollar para entender o que sucede co abandono da terra agraria é a, digamos, invasión de parte destas terras por outros usos, por exemplo, os usos forestais. Sí, hai moitas zonas de Galicia na que terras moi fértiles, terras que, ademais, históricamente, tradicionalmente, sempre se utilizaran para cultivar, para
producir distinto tipo de alimentos ou de pensos, hoxe son ocupadas por plantacións forestais, non? Para todo de especies rápidas, de crecemento rápido como eucalipto. Non só iso, tamén se utilizan para a minería ou para infraestructuras de todo tipo. É dicir, algunhas das terras máis fértiles e máis ricas non son utilizadas para producir alimento. Isto, ademais, ten consecuencias para outro tipo de efectos, non? É dicir, para a vida e para a economía do rural, a xente que vive e traballa ou quere vivir e traballar no rural, pois perde unha das que podrían ser principais fontes de crecemento económico. Temos que cambiar o foco para decir as necesidades alimentarias da poboación son un factor que é realmente importante. A terra de vocación agraria é un ben escaso e estratégico e ten que protexerse, e porque se perde terra incluso en lugares de actividade. Bueno, pois perdese porque non hai esa protección da terra e moitas veces hai un uso especulativo, non? Onde se plantean o propietario, que eu creo que é irreal ademais, que lle é máis rendible, por exemplo, poñer eucalipto. E como se parte do que se supón que é o suposto beneficio individual das persoas e non como unha estrategia de país, pois temos das millores terras agrarias en moitos vales totalmente ocupados, por exemplo, por eucaliptos. Isabel Vilalba fai moito fincapé en que este non é ou non é só un debate económico do tamaño das explotacións, de sostibilidade do traballo agrario. En última instancia, todo desemboca na soberanía alimentaria. E por iso explica que se trata de protexer a terra para estes usos, fronte a outros. Pero tamén se trata, pon moito acento nisto, en facilitar que os produtos do campo, os produtos da horta, poidan chegar ao público que os consome dunha maneira fácil, que as persoas que deciden traballar nisto e producir non teñan diela que sortear un campo de minas, non, por así dicilo. Sí, ele fai ese xogo, non? Ele explica que calquera persoas novas mesmo, non? Que queren quedar a vivir no rural ou ir vivir ao rural e traballar ali para producindo alimento, atopan un obstáculo tras outro, non? O primeiro obstáculo pode ser o contar con estas terras, que en algunhas zonas sí que son escasas, pero mesmo se tes esta terra, evidentemente dependes de outros moitos elementos para completar o proceso, sobre todo para distribuir os teus alimentos e vendelos directamente aos produtores ou introducilos na cadea de distribución. Era por exemplo das prazas de abastos, non? Onde os produtores e as produtoras atopan dificultades para vender directamente os seus produtos, pero citan moitos outros, non? Enmarcado, como ti dis, nese objetivo da soberanía alimentaria, non? Que máis aló dun eslogan, pode ser mesmo unha necesidade, non? E ademais, certos acontecementos nos últimos tempos puxeron de relevo, non? A importancia disto, non? É dicir, vimos nos últimos meses como a consecuencia da invasión rusa en Ucraína, da guerra, falouse moito pois da escaseza de cereais, de pensos, de aceites. Bueno, isto é só un exemplo máis dunha estructura que se ven producindo nas últimas décadas, non? De os alimentos que consumimos ou os pensos que consumen os animais consumimos veñen cada vez de zonas máis afastadas, non? Tienen que percorrer moitísimos kilómetros co problema medioambiental que isto produce, evidentemente, e co problema que sucede cando temos algún acontecemento como unha guerra ou un bloqueo no canal de Suez ou outro tipo de elementos, as dificultades que podemos ter mesmo como consumidores para topar certos produtos, non? Crise de prezo, aumento de prezos, e por iso ela pon de relevo e fai o énfase na necesidade de traballar para acadar esta soberanía alimentaria, non? Que, como di, non é só un eslogan, senón unha necesidade tamén para os propios consumidores. Pois protexer a terra para ese uso alimentario, non? Pero está tamén crear as condicións para que as persoas, non, que poden ver unha opción na produción de alimentos, pois non señan odisea iniciar e manter a súa actividade como está sendo hoxe en día, non? Hoxe calquera persoa moza ou non moza, non? Que pretenda facer un proxecto de produción de alimentos na zona rural, pois, é como un campo de minas, non? En primeiro lugar, non hai ningún programa
para, bueno, pues para que lle sexa accesible a terra. Non hai ningún programa para fomentar a accesibilidade á vivenda, por exemplo, no rural, por máis que hai vivendas e vivendas abandonadas. En xeral non se facilita, máis ben póñense todo tipo de pegas para que poidan comercializar os seus produtos. En Praza.gal seguiremos moi pendentes destas cousas de comer que se cadra as tiñamos un pouco esquecidas e que agora, pois, como decía Marcos antes, ao fío de acontecementos tráxicos como a invasión rusa de Ucraína e a consecuente guerra, pois a temos no debate político, no debate público e tamén nos petos. Marcos Pérez Pena, compañeiro de Praza.gal, como sempre, moitas grazas. Gracias a ti, David. Do que se fala en Praza.gal. Os alfinetes do ourizo feriron as mans do vento e este cheo de carraxe. Isto que estamos escoitando de fondo é a música de Raúl Diz, un dos membros dos Amigos dos Músicos, ben coñecidos en Praza, que ao fío do Día das Letras lanzou un EP con 5 cancións nas que puxo música a poemas de Florencio Delgado Gurriarán, que, como sabedes, é o autor homenaxeado este ano. Estas músicas son algo do moito do que se falou en 20 nestes últimos días, e para buscar isto moito máis, saudamos a María Yáñez, directora de 20. Moi boas. Hola, que tal? Moi boas. Sí, dicíache que en 20 presentaste en primicia Liorta, o videoclip dun destes temas, pero é unha peza con varios fíos para tirar, non? Nese EP. Sí, un EP que se chama de Córgomo a Fair Oaks, que son os lugares de nacemento e de morte de Florencio Delgado Gurriarán. Eu creo que esa mestura entre ourensanía e americanismo, esa cousa aí do lonxano oeste norteamericano, sin pensarlo moito, xa nos faría, a mí xa me remetiría a pensar nos Amigos dos Músicos, que é ese grupo ourensán que fai música con esas raíces tamén norteamericanas. En este caso, pues bueno, Raúl Diz, que é un dos membros deste grupo, pues lanza este EP. Os Amigos dos Músicos, como sabemos, no pasado Nadal tiveron, bueno, pues a desgraza de que un dos seus componentes, Xaime Mateo, faleceu. E bueno, como les decían estes días nas redes, ás veces non sabes como seguir, pero chega Raúl e compón el só, aparte era como ele mestre de música nun cole, entón, bueno, dentro dos materiais que estaba preparando para a escola, pois acabou derivando neste traballo delicioso no que pon música a varios poemas de Delgado Gurriarán. E tamén un traballo visualmente interesante. Tamén na senda do Día das Letras, María vai o novo 20 na rede, con moitos contidos en internet para darlle folgos ao galego, máis alado do 17 de maio, non? Que sempre é un aluvión, pero bueno, hai moitos camiños aí para seguir pro resto do ano. Sí, máis alá do 17 de maio, máis alá de cousas que coñecemos todos, como digo eu, por exemplo, un clarísimo exemplo de éxito dun contido multiplataforma para divulgación do galego, que se dirixe a novos públicos, impulsado pola Televisión de Galicia, pero tamén queríamos aí salientar que, o digo eu, non é un oasis no deserto, hai unha chea de contidos, moitos deles, a propósito, realizados ou producidos ao abeiro do Fondo Xacobeo de Proxectos Culturais que sacou este ano a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Entón, estánse publicando continuamente unha chea de contidos, series, pílulas de máis información, máis divulgación, máis ficción, hai un pouco de todo para todos os públicos, e fixemos unha pequena escolma para que eses contidos, pois aparte de estar en YouTube, pois poidan sair a luz e a xente que anda buscando, pois eso, contidos para as crianzas ou para ter algo máis co que traballar cousas de lingua, pois que saiba que están aí a disposición de todo o mundo. Por suposto, e por iso escoitámoslo de fondo agora, nestes últimos días, María, non podía faltar en 20
Eurovisión, máis aínda despois dun ano que en Galicia levamos pois moitas eurofestas, algún eurodrama e ao final pois todo desemboca nun gran festival que se viu a fin de semana pasada e que tamén tivo un pouco de dose de todo o anterior, non? Eurofesta, eurodrama, polémica, entusiasmo e tamén o limos en 20 todo iso. Sí, en 20, xa antes en Praza, o noso colaborador Héctor Anjo nunca faltou a hora de darnos a súa visión como persoa enterada e seguidora de todos os eurodramas que hai cando se chega ao festival, pois sempre nos fai unha crónica previa que vamos, que eu creo que é do milloriño que se pode ler sobre o tema por aquí. E efectivamente, claro, o que igual outros anos era algo como máis minoritario para xente así como moi friki que seguíamos Eurovisión, eu creo que cada vez é máis interesante para todo o mundo e este ano, evidentemente, pois moito máis porque levamos eso, a cousa de Eurovisión atendendo de Eurovisión desde que soubemos que as tan xugueiras se cadra terían unha posibilidade de ir, posibilidade que ao final non se confirmou, pero que, bueno, que estivo todo o mundo pendente sí, esa crónica previa que tamén se pode ler a posteriori, que axuda a entender tamén moitas cousas das que vimos a posteriori, pois sigue sendo interesante, vamos, unha tradición a que Héctor Anjo nunca nos falle. A mí pasoume que vinha moita xente enfadadísima en Twitter, digo, pero se eu visto Shaolin, a crónica de Anjo en 20, isto está clarísimo, non hai ninguna dúbida. Entón, tamén iso a posteriori serve como mapa para entender mesmo os enfados da xente e os eurodramas que se formaron en redes. Pero hai moitas máis músicas que as de Eurovisión, ven un verán cargado delas. En 20 seguimos tendo algúns petiscos do que está vindo, por exemplo, 20 estivo moi pendente do Facela Fest en Lugo, fora, digamos, do circuito, se quere, máis masivo, pero con moitas músicas moi interesantes. Sí, eu creo que Facela é un exemplo de festival independente neste momento no que hai tantísimo festival de música impulsado pois desde concellos, xunta, etcétera, que resistan estas iniciativas independentes feitas por asociacionismo, por xente amante da música e que sexan capaces de poñelas a andar, sigue sendo moi relevante. E, bueno, en Lugo puidemos ver a Triángulo de Amor Bizarro, a Heinz, a un montón de grupos do panorama indie que tivo aí, pois eso, no barrio da Milagrosa de Lugo o seu público apoiando e tamén fixemos unha previa. Como tamén estivemos nun dos grandes acontecementos musicais do ano, polo menos o máis importante na vida do seu artista, como dixo el, Ortiga, fixe un concerto na Sala Capitol que era un pouco Ortiga and Friends, no que estiveron, pois eso, desde Grande Amore, Jai Pau, Carlangas de Novedades Carmiña e, por suposto, Piri Pampín para cantar ese Eu Chorei do que falamos fai 15 días. Ana González Liste estivo ali e fixenos tamén unha crónica esta así a posteriori do que foi ese concerto con vídeo incluído dese bis espectacular con Piri Pampín cantando Eu Chorei con Ortiga. Nas redes de 20 e en 20.praza.gal tedes ese vídeo apoteósico que se alguén ten un pouquiño de gañas de festa, ainda que non sexan moitas, despois de ver ese vídeo, de ler esa crónica, seguro que vai ter moitas máis e de cara a este verán. Esa actuación foi na Capitol de Santiago, o Facela foi en Lugo, e sen sairmos de Lugo, a Galería Solaina levounos por unhas disidencias textiles que podemos ver en 20, tamén moitos fíos, neste caso literalmente, para tirar, dunhas tendencias que se cadra, pois tamén están un pouco fora, non do mainstream, pero que están levando xente por aí tamén. Sí, a Galería Solaina, que no curto tempo que leva de vida é xa un revulsivo xa non solamente en Lugo, senón en toda Galicia, incluso en todo o panorama do que é a arte impulsado por xente moi nova. Pois uns días despois da Gala Met, esta famosa na que vai a xente aí a ensinar modelos imposibles non se sabe moi ben que pasa dentro da Gala Met, pero sí que se sabe o que pasa no desfile da pasarela previa, digamos. Pois neste caso fixeron a Gala Sol por primeira vez e fixeron tamén unha alfombra vermella e unha pasarela na que desfilaron o lema era, bueno, o código de vestimenta era 0% Inditex, 100% Fermose. Entón todo o mundo pois iba eso, fermosísime. A idea era bueno, o motivo desta gala era a inauguración dunha exposición que se chama Disidencias Textiles, que se pode ver ata o 5 de xuño na Galería Solaina, en a que participan 10 artistas vinculados ao mundo da moda, que traballan coa moda,
pero que fala, bueno, o que quere a exposición é reivindicar a moda como arte, máis alá da industria e máis, bueno, nunha industria que aquí coñecemos ben, porque, vamos, Galicia é un pouco capital dese modelo de multinacionais e de moda en cantidades industriais, pois o que quere reivindicar a Galería Solaina neste caso é que a moda ou o textil é un vehículo tamén para a arte e para a arte máis vanguardista e máis disidente. Así que é unha ocasión boísima para ir a Lugo a visitar a Galería Solaina. Cantas cousas están pasando en Lugo, non? Estamos así percorrendo pequenas pílulas, pero están pasando moitas cousas en Lugo. Seguirémolo moi de preto, como non podía ser de outra maneira. De Lugo a Coruña, collemos a 6 para unha cita fotográfica. Damián Ucieda, que nos leva pola historia dunha cidade cruzada por un camiño negro que chega ata a refinería da Coruña. Damián Uceda fixo esta exposición que agora é un libro que, bueno, un traballo así bastante ambicioso dos últimos anos, no que fai un percorrido por todo o universo da refinería da Coruña, que como ese monstro que vemos sobre todo de noite, aí alumeando pola terceira ronda con todas as luces e toda esa maquinaria casi de película de tipo Blade Runner. Pois aquí vemos fotos a maioría diurnas do que é a contorna desa refinería, que é basicamente un territorio rural ou urbano. E esa Coruña que se coñece menos, que está atravesada por esa infraestructura, pero na que hai unha paisaxe humana e urbana moi interesante, da que nos fala Ana González Chouciña, nosa colaboradora de arte, que, bueno, fai como unha recensión do que, coa súa mirada sobre este traballo do tamén coruñés Damián Ucieda. Por suposto, non falta a dobre cita, como cada 2 semanas, co Café Derby. O Café Derby sigue fumeando. Trouxonos a semana pasada unha conversa con Bernardo Pajares, que de Arousa, de Meaño, creo, bueno, coñecido no mundo podcast a nivel estatal por un podcast de arte que ten coa súa parella, que son os dous, bueno, coñeceronse traballando no Museo do Prado, e, bueno, fala un pouco desta idea de sacar a arte do museo, que ademais esta semana é a semana do Día dos Museos, creo que tamén é relevante falar diso, levala pois, a lugares de divulgación como, por exemplo, o TikTok. Entón, ten unha conversa moi interesante sobre como a xente nova se está chegando a arte a través das novas ferramentas. E logo, esta semana, pois, temos tamén unha conversa cos directores de Eres transporte á morte, película que se estreou en cinemas a semana pasada, que son Samuel Delgado e Elena Girón, e nada, conversión tamén de cine, de colonialismo, de todos os temas da película, moito máis coa xente do Café Derby 21. Os compañeiros e compañeiras do Café Derby que tamén tiveron o foco no Día das Letras como unha das referencias do galego en internet, e tamén, pois, hai que terlo en conta, fora de 20, fora de praza, tamén se escoita e se segue con atención o que fan no Café Derby. Isto é o que veo nos últimos días en 20, e o que ven é moito cinema, porque volve o Festival de Cannes a maio, que é o seu hábitat natural, tamén volve, nunca marchou, o Festival de Cannes a 20. Efectivamente, vámonos a Cannes con varias cousas. Bueno, unha delas que poderemos ler esta semana, unha entrevista con MDJ, DJ que leva moitos anos traballando en ela é galega, é relevante estes días, e é relevante no Festival de Cannes porque presenta un documental sobre, bueno, o proceso que ela veu contando nos últimos anos sobre a saúde mental, sobre a súa enfermedade mental, e como iso lle impediu pois eso, traballar no circuito de DJ no que la viña traballando, e máis, evidentemente, pois coa pandemia e como lle afectou todo isto. Ese documental preséntase no Festival de Cannes, podemos ver unha entrevista con MDJ esta semana en 20, e logo tamén, pois eso, este mércores en Cannes proxéctanse as películas, as curtametraxes da sección Novas Camadas, que son as feitas por realizadoras e realizadores os máis novos, recén saídos ou sen saír aínda das escolas, moitos deles, e poderemos ver, como xa fixemos nos últimos 2 anos, en 20, pois a semana que ven, supoño, a estas pezas de maneira exclusiva durante un día, así que hai que estar moi atentas, pero poderemos ver cales son as solladas da xente nova nestas novas camadas de Cannes.
Pois un plan estupendo ir a Cans e un plan estupendo tamén para estes días de moita calor que ven, pois pola fresquiña, conectar con 20, ver o que hai de novo, de tamén o que hai de novo que chega precisamente dende Cans. María Yáñez, directora de 20, como sempre, moitas grazas por estar no Fálase. Ata outro día. Chegamos ao final do 15º Fálase, un episodio un chisquiño máis prolongado que os anteriores, pero o certo é que había moito que contar e se podemos fuximos do ritmo de urxencia permanente que nunca conduce a nada bo. Como sempre, agradecemosche moito que nos acompañases e como sempre tamén gustanos lembrar que non estaríamos aquí contando todas estas cousas sen as socias e socios de Praza.gal. Se aínda non o es, pode selo pasando por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza, e ademais se te fas de praza antes do 31 de maio deste 2022 levas de balde un dominio.gal durante un ano. Este e todos os episodios do Fálase están en praza.gal, en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.